queremos manifestar a nosa alegría porque a loita feminista demostrou que a unidade das mulleres serviu para tumbar unha reforma moi regresiva en contra dos nosos dereitos. Para nos é doble alegría, por unha banda, porque demóstrase que a loita ten a súa utilidade, a loita social e a unidade de todas as mulleres que nos unimos nesas protestas e nesas reclamacións independentemente das nosas ideoloxías, e en segundo lugar porque nos carga de razóns en contra pues, desa reforma que consideramos, e así seguiremos a defender, que é unha reforma totalmente retrógrada, fora da realidade actual, en contra dos dereitos das mulleres. Credes que debe ter repercusións políticas? Quero dicir que o futuro de Gallardón de algún xeito está comprometido? Bueno, nos consideramos que evidentemente sí. Si tivese algún tipo de responsabilidade como político, nos entendemos que unha persoa que continuamente está sendo desacreditado polo seu propio goberno e que as súas apostas persoais están indo abaixo, caindo polo seu propio peso, por responsabilidade política deberá dimitir, pero vamos, non é algo que teñamos que dicirnos aquí, senón sobre todo pois, no Congreso das Deputadas e Deputados. Perfecto.